ordinaria correspondente ao mes de novembro de 2025 e o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede das actas das sesións plenarias ordinarias anteriores correspondente ao 25 de setembro e 31 de outubro do 2025. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto ou quere facer alguna puntualización. Ben, pois procedemos á súa votación. Votos a favor. Ben, pois quedan aprobadas por unanimidade. Pasamos ao punto segundo da orde do día, que é a aprobación se procede do proxecto para a adaptación de locais na Biblioteca Municipal para a aula Agustín Fernández Paz. Para dar conta desta modificación, ten a palabra o Conselleiro de Infraestructuras Urbanas. Bueno, en primeiro lugar, boa tarde a todos. Unha modificación que ven sendo fundamental en vez de como fala de unha folla, vai ser fundamental nunha sola folla, e despois o tema do exame, pois faz a modificación do tema do vinilo, o vinilo de bibliocalidade é máis ancha. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Partido Popular. Hola, boa tarde a todos. Neste punto, como explicou o conselleiro do equipo de goberno, entendemos que é unha modificación do proxecto que bueno, o tema un incremento, pero por a nosa parte neste apartado non temos ningún inconveniente de que saia adiante este punto. O que pasa que, bueno, a documentación que temos, bueno, entendemos que non podemos votar a favor, porque estou dicindo, bueno, se xurídicamente é viable ou non, e aparte si temos partida de crédito adecuado suficiente para sacar adiante, non? Pero, bueno, como digo, o noso voto vai ser a abstención para non impedir que se poida sacar adiante este punto. Ben, boa tarde a todas e a todos. O noso voto, por suposto, vai ser favorable. Bénega. Sí, o noso voto vai ser favorable. Ben, pois habendo exposto os distintos grupos as súas posicionamento ao respecto desta cuestión, imos proceder á votación deste punto segundo. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado, pois votos a favor do Partido Socialista, Pilar Alberto Núñez e a abstención do Partido Popular. O punto terceiro da orde do día é a aprobación se procede do proxecto da obra de mellora de eficiencia enerxética en pabellón municipal de Vilalba. Para dar conta deste punto, tamén lle vou a dar a palabra ao Conselleiro de Infraestructuras Urbanas. Bueno, isto que se trata de aprobar o proxecto neste caso, como a demora para facer unha serie de modificacións realistas, porque normalmente non se fan estas obras, pois se presenta unha memoria, un proxecto, entón por parte dos municipais, en certa medida, se pide unha serie de rectificacións, entón tardou bastante tempo en mandalas. Entón, evidentemente, se fai un informe e se trae ao pleno esta obra para aprobar o proxecto para que despois, cando se abre unha cousa, se dirá. Partido Popular. Sí, moi bo. Neste punto, creemos que é unha obra totalmente necesaria, como venimos reivindicando nós aos líderes desta legislatura, temos uns equipamentos similares que van collendo anos e necesitan intervir neles e invertir, sobre todo, a poñeros ao día, non? Entón, isto é un equipamento que, aparte, ten moito uso, está moi demandado, ten moitos nenos que pagos deles ao longo de toda a tempada deportiva. Entón, bueno, entendemos isto. Por outra parte, si que notamos un poquinho falta que un poquinho esa planificación que teníamos ao largo desta legislatura demandando ao equipo de goberno, sobre todo neste tipo de inversións, porque precisamente hai 2 anos interviuse xa por unha parte para subsanar, que, bueno, temos que hacer algún trámite un pouco de urxencia que facía falta para tratar o sistema de boteiras e demais. Pero que, bueno, que tratamos de un falta de pouco ese plan de obras para realizar nos equipamentos deportivos e noutras instalacións do Concello para precisamente intentar reducir costes a hora de crear plenos e demais e que se poida reinvertir a maior cantidad posible de cartos no que son os propios edificios. máis nada por nos propuestos ao lado. Igualmente que no punto anterior, o noso voto será favorable. Benega. Sí, igualmente. Vai ser favorable. Ben, pois vamos proceder
a votar, simplemente aclarar que o voceiro do Partido Popular que, como debería saber, no orzamento do Concello de Vilalba apenas existe capítulo 6 e, por tanto, non ter cantidades previstas para investimento, o investimento queda condicionado a eventuais convenios ou convocatorias de subvencións e, por tanto, pois, algunhas veces, no que se refire pois, a algunhas instalacións, é difícil ter unha planificación anual como tal, porque pois, as convocatorias e demais pois, coñécense cando se coñecen. Dito isto, procedemos a votar este punto terceiro da orde do día. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación se procede do proxecto de obra de regeneración do acceso ao lugar de Garrados na parroquia de San Covade. Para este tema, vou dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Rurais. Ben, o Goberno local volve traer na sesión plenaria un novo proxecto de mellora da rede viaria do rural vilavés. Trátase desta volta da renovación completa do vial municipal que comunica o barrio da Chafarica, na parroquia de San Covade, co lugar de Gardados. Estamos a falar dun dos viais máis solicitados por parte da veciñanza da parroquia e para o que se propón un orzamento de execución por contrata e de plegos un plazo máximo de execución de un mes independiente da adjudicación. A previsión que temos é incluir esta obra no marco de proxectos incluídos polo Concello de Vilalba no plan correspondente á realidade de 2016 e a dar así, o máis sencillo posible, cumprir a resposta a todos e cada un dos veciños postos de la sede. Partido Popular. Nada, neste temos que obras son totalmente necesarias, non? Un pouco a relación tamén co punto anterior. Entendemos que que non existe ese capítulo número 6 no presuposto, todo mundo sabemos que as subvencións suelen salir por anualidades, as diferentes anualidades, convenios con outras administracións, fondos europeos e demais, suelen salir por vía anualidades. Entonces, bueno, como ben me explico un pouco o concelleiro do regular no Luis, bueno, está ben ter ese tipo de proxectos para que poidan salir ese tipo de subvencións e sacar. Resumido neste punto, o mismo. Lógicamente, o noso voto vai ser favorable, porque vimos demandando a largo de toda a legislatura que as pistas do rural están como están, todos os vecinos sabemos como están, non? O que sí é o mismo. Sabemos que os kilómetros que ten o Concello de Vilalba non son poucos, por así decir, pero que igual podemos ao largo, se facemos unha recuperación de todos os plenos que tuvemos este ano e todos os proxectos que se fixeron deste tipo, pois a medida que se poden realizar diferentes lotes, diferentes fases, e incluso tamén para organizarlos no tempo, que se poden realizar as obras co tempo que todo o mundo o entende, que é máis ou menos no grau, non? Para poder, sobre todo, alargar a vida útil dos nosos viais. Nada, polo título, o noso voto vai ser favorable. Partido Socialista. Sí, o noso voto vai ser favorable. BNG. Sí, o noso voto vai ser favorable. Ben, pois, habendo exposto os distintos grupos os posicionamentos ao respecto deste punto cuarto, imos proceder a votar votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto quinto, que é a aprobación se procede do proxecto de obra de regeneración e pavimentación de acceso a vivendas dos barrios de Bichicán e de Touriño en Las Costas. Para este punto tamén vou a dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Rurais. Ben, como se comentaba anteriormente, a renovación e mellora da rede viaria é unha prioridade para este equipo de goberno, tamén para este Concello, e, por tanto, defendemos este segundo proxecto de obra a petición dos veciños e veciñas dos barrios de Bichicán, o Carballal e o Touriño na parroquia de Lanzas. Falamos, pois, da regeneración tamén completa, en primeiro lugar, o vial que llega acceso aos barrios de Bichicán e o Carballal, en segundo termo, non por isto máis importante, do vial municipal que llega acceso ao barrio do Touriño e o comunica o barrio do Sims na súa saída na estrada da explotación na parroquia, como antes dicíamos, de Lanzas. Os veciños trasladaron no Concello, despois a oportunidade de escoitalos na parroquia, fixámoslo como prioridade e é por isto que hoxe, pois, no equipo de goberno traemos este importantísimo proxecto, pois, o orzamento de execución por contrata
que se estende aos 47.516,70 euros e para o que, na liña do anterior, se propón un plazo máximo de execución de un mes dende a súa adjudicación. Como no anterior, a nosa previsión é incluir esta necesaria obra no marco de proxectos de industria de Vilalba para Mundo, correspondente á nova de 2016, e dar así tamén, pois, o máis examinada posible, resposta ás demandas que vecinos e veciñas viais en Chistas. Partido Popular. Sí. Un pouco por seguir un pouco a liña dos puntos anteriores, por non repetirme o mismo que comentamos nos puntos anteriores, especialmente o que se debe a este punto, pues, alegámoslo porque hai unhas zonas que xa foron demandadas tamén por Partido Popular, así non lo trasladan, non é que o que demandan o Partido Popular, é que lo trasladan os propios vecinos, igual que seguramente lle trasladan ao concelleiro, ao vicealcalde Modesto Renda, non? Entendemos que é totalmente necesario, e sí que un pouco por calcar que a importancia, non, deses capítulos que veñen nos presupostos, que é a limpeza, esa regularización, ese bacheo, non? Que tanto defendeu o Partido Popular, que era totalmente necesario para precisamente alargar a vida útil dos nosos viais e intentar reducir o que son as inversións para a cantidad das inversións e prolongar en kilómetros cada hora. Non hai un pouco máis que comentar, e o noso voto vai ser favorable. Gracias. Partido Socialista. Sí, tamén a favor. Benegal. Sí, unha pregunta. Comentaba antes o concelleiro Modesto Renda. O importe da obra decías que era? 49.000. 47.000. 47.000. Ah, 47. Bueno, sí, non se voto vais a favorable. Vale, pois habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento, imos proceder tamén á votación deste punto quinto. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade. O punto sexto da orde do día é a dación de contas das resolucións da alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión ordinaria do pleno. Teñen esta información os concelleiros e concelleiras a súa disposición e isto é simplemente dar conta ao pleno. O punto sétimo é a moción sobre a proposta do Grupo Popular da declaración institucional do Concello de Vilalba con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. O Partido Popular presentou unha moción a título de declaración institucional e sobre esta moción, pois, desde o Partido Socialista fíxose unha proposta tamén e, finalmente, pois, en aras de facer unha declaración institucional conxunta de todos os grupos do Concello de Vilalba, a técnico de igualdade do Concello redactou unha declaración institucional que se lle fixo chegar a todos os grupos, que podemos dar lectura da misma e que entendo pois, que todos os grupos están conformes coa redacción proposta. Día así, hoxe, como cada 25 de novembro, sumámonos á chamada global impulsada por Nacións Unidas para conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero. Unha data de memoria, denuncia e compromiso que nos atravesa como sociedade. Unha xornada para lembrar a todas as mulleres asesinadas a mans da violencia machista, para acompañar ás sobrevivintes e ás súas familias. Un día de determinación colectiva para renovar o compromiso do noso país unha vida libre de violencia para todas as mulleres e nenas. A violencia de xénero é a expresión máis extrema dunha desigualdade estructural histórica. A ONU recoñece como violación de dereitos humanos un ataque directo aos valores democráticos e de dignidade das mulleres. Máis de 1000 mulleres foron asasinadas en España desde o ano 2003, sen ter en conta as víctimas indirectas, fillos e fillas menores e persoas dependentes. Non é un fenómeno illado, é un problema de Estado. Combatelo non é só unha responsabilidade política, senón un imperativo ético. Por iso, dende a Corporación Municipal do Concello de Vilalba manifestamos públicamente a condena máis rotunda a calquera forma de violencia contra as mulleres, así como o noso compromiso firme na defensa da igualdade, da liberdade e da dignidade das persoas. Este ano conmemoramos ademais un gran ciclo, a renovación do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, aprobada no mes de febreiro no Congreso dos Diputados co respaldo mayoritario dos grupos parlamentarios. Este novo acordo amplía o número de medidas de 290 a 462, incorporando novas formas de violencia como a violencia económica, a violencia digital ou a violencia vicaria. Unha dotación orzamentaria reforzada de 1.500 millóns de euros para os próximos 5 anos.
En coherencia co Pacto de Estado, o pasado mes de setembro, o Consello de Ministros aprobou o anteproxecto da Lei Orgánica de Medidas en Materia de Violencia Vicaria, que por primeira vez en Europa tipifica esta forma de violencia como delito autónomo no Código Penal. A normativa galega xa demostrara un compromiso pioneiro recoñecendo e ampliando o alcance da protección legal ás vítimas. A violencia vicaria é unha forma cruel de violencia machista que ataca as mulleres onde máis doen, a través das súas fillas e fillos. Unha violencia extrema que o Estado ten o deber de previr, de sancionar e de separar. Na actualidade, máis de 1.400 menores están en risco, segundo o Biogen. Legislar sobre este tipo de violencia era un clamor social e esta lei busca visibilizar, recoñecer, previr, sancionar e erradicar esta forma de violencia. Con iso, España volve a situarse á vanguarda en políticas de defensa dos dereitos elementais das mulleres. Consideramos que é de vital importancia continuar traballando para que de forma urgente se aprobe a Lei de Violencia Vicaria, para seguir reforzando a atención integral ás vítimas, para aumentar a formación especializada de todos os profesionais implicados, en definitiva, para que o Pacto de Estado contra a violencia de xénero se cumpra e implemente de forma efectiva. En o Concello de Vilalba consideramos fundamental seguir abordando os novos retos, como que constitúe a violencia digital en línea xa recoñecida pola Lei 11/2007 galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero e sobre a que agora traballa a futura Lei galega de acoso e violencia digital. Queda un longo camiño por percorrer e é preciso seguir reforzando os mecanismos de prevención, concienciación, protección, educación e coordinación institucional para lograr unha resposta rápida, eficaz e integral. Non daremos ningún paso atrás nesta loita, porque é posible acabar coa violencia contra as mulleres e os concellos temos a responsabilidade de garantir contornas libres de violencia. Por iso, instamos aos concellos e comunidades autónomas a sumarse a esta causa. Dende a Corporación Municipal de Vilalba ratificamos o compromiso deste Concello coa loita contra a violencia de xénero en todas as súas expresións. Trasladamos o apoio e recoñecemento institucional ás vítimas, ás súas familias e ás entidades e profesionais que traballan en súa protección, atención e recuperación integral. Recoñecemos a labor fundamental do tecido asociativo que traballa por a igualdade contra a violencia de xénero. Instamos a todas as administracións a manter e mellorar os recursos económicos, sociais, judiciais e asistenciais destinados á loita contra a violencia de xénero, garantizando a súa coordinación e eficacia. E sumámonos ás iniciativas de sensibilización e educación en igualdade e prevención da violencia, poñendo unha especial atención na infancia, na adolescencia e na mocidade. E comprometémonos a implementar dentro das nosas competencias todas as accións contempladas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero. Entendo, pois, que todos os grupos están a favor desta declaración e que aprobamos por unanimidade. E pasamos ao punto 8º, que é unha moción do Grupo Popular en defensa dos traballadores autónomos. Ten a palabra o voceiro do Grupo Popular. Boas tardes a todos e a todas. Os traballadores autónomos, como sabemos todos, constituen un dos pilares fundamentais da economía española. En municipios como Vilalba representan un motor esencial para a actividade comercial, hostadeira, profesional e agrícola, contribuindo á creación de emprego, mantenimento de vida das parroquias e a prestación de servicios básicos. O colectivo actualmente vive unha situación crecente de incerteza e presión económica. Situación continuada de carga fiscal, tanto pola estatización social como polos impostos directos e indirectos, está a reducir notablemente a base de visibilidade dos pequenos negocios. A isto sumas a constante aumento dos custos energéticos, dos alugueiros, da seguridade social, que converten a posta en marcha o mantenimento dun negocio autónomo nunha tarefa cada vez máis complexa. Ademais, a progresiva burocratización das administracións supón unha carga engadida que resta tempo e recursos aos profesionais, obrigados a dedicar unha parte crecente das súas xornadas a diferentes trámites. A falta de estabilidade normativa tamén provoca inseguridade xurídica, dificultando a planificación a medio e longo plazo. A todo isto engádese a ausencia de medidas de apoio efectivas que axuden a mellorar a competitividade dos autónomos, así como o retraso na implantación de ferramentas beneficiosas como o régimen de franquicia do IVA previsto pola normativa europea. Neste contexto resulta imprescindible que as administracións públicas, incluído o ámbito municipal, expresen de maneira clara o apoio ao colectivo autónomo. Recoñecen o seu papel esencial no equilibrio socioeconómico
económico insten a adopción de políticas públicas que garanten a súa continuidade, reduzcan os custos, faciliten a conciliación e melloren a súa protección social. O Concello de Villalba non pode permanecer alleo ás dificultades que afrontan os profesionais que sosteñen boa parte da economía local. É responsabilidade das institucións acompañar, defender e impulsar a quen, co seu traballo e risco personal, contribúe a manter vivo o comercio, os servicios e a actividade económica do municipio. Compre expresar un apoio claro e solicitar medidas urgentes que reduzcan a carga fiscal e administrativa, melloren as condicións de rendimento e garanten a continuidade desta actividade fundamental. De todo isto comentado anteriormente, por eso solicitamos o apoio de todos os grupos políticos á moción presentada por parte do Partido Popular. Partido Socialista. Siempre vamos a decir muy brevemente que en los últimos años sí que hubo una mejora importante en determinados aspectos os autónomos. Eso é un feito evidente, pero non é quizás o suficiente para que un seineto dos autónomos sea realidade. Pasamos unhas condicións, hai que dicir que antes se tiñas unha baixa tiñas que seguir cotizando por autónomos, agora a partir do segundo mes xa tens que cotizar. É dicir, é un régimen que tiene moitas eivas, pero que se foi millorando, pero que se ten que seguir millorando. Eso é unha cuestión clarísima. Por eso nós vamos estar totalmente de acordo ca moción que se presenta por parte do Partido Popular. Pilar Roberta. Ben, nos estamos tamén de acordo, pero o que llevamos propoñer o Grupo Municipal do Partido Popular é a votación por puntos, simplemente por unha cuestión. Claro, o terceiro punto interpela directamente ao Concello de Villalba, falase de políticas de dinamización, claro, máis alá de que a Concelleira de Comercio, a señora María Xosé Fernández, duplicara, nin máis nin menos, non que a cantidade que se inviste no tecido asociativo empresarial do noso Concello, que pasou de 4.000 a 8.000, quixemos facer un histórico das campañas que se fixeron no último ano, claro, do que vostedes piden na moción: campaña de Nadal, campaña de San Valentín, Feira de Oportunidades, campaña de Día da Nai, campaña de volta ao cole, desfile de moda outono-inverno, campaña de Día do Pai, campaña de verán, campaña na rúa, campaña de decir co sorteo de entradas, que son campañas que teñen como común denominador a presenza do Concello en termos de investimento e a subvención. Non, por tanto, bueno, eu creo que é unido a que vimos a escasas datas de poñer a disposición de autónomos, pequenos e medianos autónomos, empresas, 7.000 metros cuadrados de chave industrial, ou allá podamos ponernos a producir canto antes, pois eu creo que ese punto pois non debe ir a conto un tanto o que vostedes piden se está cumprindo. Por tanto, se vostedes queren votar por puntos, nós encantados, pero non podemos reivindicar algo que humildemente entendemos que se está facendo. Mérida. Nos vamos a votar a favor. Sí. Partido Popular. Ben, Luís mencionou que había melloras, houve melloras últimamente para os autónomos, a única mellora que houve foi a documentarse, nada máis. Así que a partir dos últimos meses non teñen que pagar autónomos, pero por eso houve máis medidas beneficiosas para os autónomos. Respecto ao que solicita o señor Modesto Renda, pois non vamos a aceptar que se vote por puntos sinxeros, sin que reconocemos o poder coñecer que sí que está facéndose campaña de promoción do comercio, como se acaba de comentar por Modesto. Pero nosotros aquí neste punto estamos dicindo falamos de programas formativos, falamos de subvencións ao emprendemento, falamos de subvencións á protección laboral, vamos a axudas directas aos autónomos. Entón non podemos votar separado, ou que se voten os puntos por separado, senón que se vota a moción na súa totalidade. Eu entendo tamén que é un enunciado xenérico, é dicir, non obrigaría a ninguna campaña en concreto, nin a ninguna iniciativa en concreto. Falase en xenérico de poñer en marcha iniciativas locais de apoio a autónomos, como enumera unha serie de cuestións, pero perfectamente se pode aprobar pois a moción, eso que explicaba o voceiro de Villalba Aberta, que xa se está facendo, pois enténdese que se está dando cumprimento á propia moción. Como o resto dos grupos, a non ser Villalba Aberta, pois xa expresaron o sentido favorable. Non sei se Villalba Aberta quer facer uso deste segundo turno de palabra. Nada, simplemente que votaremos igualmente a favor, porque nos parece, bueno, a caír, a mostrar como corporación, máis alá de cores políticos ou apoio a que son fundamentais para Villalba e que teñen, pois, a parte mala de ser empresario é unha das partes malas de ser traballador. Por tanto,
igualmente, máis alá do que comentei antes que votamos. Ben, pois pasamos a votar este punto oitavo, que é a moción do Grupo Popular en defensa dos traballadores autónomos de Vilalba. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O punto seguinte é unha moción de urxencia que presenta o Partido Popular solicitando a comparecencia da Conselleira de Deportes para dar conta do precario estado das instalacións municipais do Concello de Vilalba. Dado que foi presentada unha vez confeccionada ao mediodía e convocado o pleno, pois o voceiro ou voceira do Partido Popular terá que expoñer os argumentos para a presentación desta declaración de urxencia e di que, bueno, na propia moción teñen uns motivos sucintos e non queda moi claro respecto de que queren a comparecencia, pero en todo caso recórdolles que para incluir unha moción por urxencia nunha sesión plenaria exixe a votación favorable da maioría absoluta dos membros da corporación. Por tanto, pues ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular para expoñer a presentación por urxencia desta solicitude de comparecencia que, de aprobarse, pois produciríase na sesión plenaria inmediatamente despois desta. Ben, solicitamos, estamos aquí presentes, se dan contra porque solicitamos esta comparecencia de presencia da Conselleira de Deportes. Estuve motivado polo acontecido o fin de semana pasado, que o partido de fútbol que estuvo suspendido durante media hora, porque as líneas do campo de fútbol non estaban correctamente dibuixadas. Entón, queremos saber que control está facendo esta empresa que se contratou nova, despois de non renovar, non seguir co contrato que tiña o operario encargado de mantenimiento desas instalacións. E tamén, pois, creemos que é preocupante que xa non é a primeira vez que acontece, sino que xa varias veces que acontece, que nos dicen moitos pais e nais o problema que está a surgir no campo de fútbol de erva artificial, de encanto a que moitos nenos e nenas pois, tenen que echar a agua fría, e agora tamén están empezando a comentar moitos pais e nais que hai moitísima xente que está utilizando ese campo de fútbol sin ningún tipo de autorización, entrando sin facer ningún tipo de solicitud no Concello de Vilalba, e creo que, bueno, que esas instalacións tenen que estar vixiadas de alguma maneira, e que a Concelleira de Deportes é encargada de levar a cabo estas gestións. Por eso solicitamos a urxencia desta comparecencia. Ben, bueno, por parte do equipo de goberno, pues entendemos que non é un motivo para solicitar unha comparecencia urxente e que ben podían haber presentado unha pregunta a esta sesión plenaria e preguntaran ao respecto destas dúas cuestións. En todo caso, pues, que se pronuncien os distintos grupos presentes aquí e despois procederase a votar esa urxencia. Mira, Roberta. Ben, nós estamos bastante de acordo co que se apuntaba dentro da alcaldía, non? Entendemos que unha pregunta a este efecto sería o máis lógico e que unha comparecencia, sobre todo, non, por urxencia, non é o método que nosotros entendemos máis efectivo. Por tanto, estamos na mesma liña e votaremos a cuestión. Venga. Ben, temos algunas dúbidas con respecto ao tema dos campos de fútbol. Eu entendo que os equipos, en concreto o Racing Vilalbenso, creo que recibe unhas axudas importantes do Concello, axudas tamén da Deputación e tal, entón tampouco sei exactamente, me gustaría coñecer si o Racing hai que darle todo feito, é dicir, o mantemento das instalacións, as axudas económicas, non sei, o Racing non é un club, digamos, privado, entón tamén terá que poñer algo de súa parte, non sei si é correcto que o Concello, pues, digamos, lle poña unha alfombra a todas as actividades do Racing. A ver, sin ter nada en contra de que o Racing teña beneficios, pero creo que recibe unhas axudas económicas moi importantes do Concello, e a administración tamén. Por tanto, tamén ten que asumir algunhas cuestións, como mantemento das instalacións ou tantas cousas que, por mellor, é necesario aclarar e ter claro isto completo do Concello, isto completo do Racing, non sei. Eu descoñezo un pouco esta situación, sabe? Ben, pois o Racing Club Vilalbés, unha entidade privada, fai uso habitualmente do Estado
Estadio Municipal da Madalena para os seus partidos de fútbol, e o Concello de Vilalba pois fai a través dunha empresa que está contratada para eses efectos o mantemento do estadio municipal que é de titularidade do Concello. O fin de semana pasado o partido do Racing debía empezar ás 12 da mañá. Eu teño aquí os pantallazos todos. Ás 11:32 minutos unha persoa do Racing Vilalbés me chama a min dicindo que pois as raias do campo non se ven o suficiente. Entendo eu, por un lado, que non acababan de chegar ao campo ás 11:32 minutos e que pois tamén puderon haber avisado con un marxe de tempo suficiente para que a empresa procedese de novo ao pintarnos. O que nos traslada a empresa e que por parte do Racing Vilalbés pois está de acordo é que o venres, como ven sendo habitual, se deixou o campo pintado. Debido ás choivas que houve o fin de semana, pois as liñas perderon intensidade e o árbitro entendeu que non se podía xogar nesas condicións. En tanto nos avisan, poñemos en coñecemento da empresa que a súa vez se pon en contacto co Racing Vilalbés e o Racing Vilalbés di que non fai falta que unha persoa do Racing Vilalbés vai a pintar as liñas con unha máquina que teñen eles. Se pintan as liñas e se procede a xogar. Entendo eu que son problemas do primeiro mundo. Gustaríame pois, que lle contásemos a algunha familia que non ten recursos para chegar a final de mes, a algunha persoa que está en lista de espera nos Sergas para operarse ou que non ten médico de cabeceira ou que pasa enfermo unhas cuantas horas en urxencias que o domingo pasado os xogadores do Racing Vilalbés e os do outro equipo tiveron que agardar uns minutos para empezar o seu partido. Eu pediríalles que señamos serios. Recoñecemos que houve este problema, porque é verdade, porque non hai por que ocultalo. Que xa falamos coa empresa en cuestión para que non se volva a suceder este problema tamén, que creo que é o que corresponde a un goberno serio. Ahora, estar pedindo unha comparecencia para que unha conselleira explique por que se borraron as liñas do campo de fútbol ou por que puntualmente se estropeou unha caldeira dun campo de fútbol, pasou nos 40 anos que gobernaba o Partido Popular moitas veces. Tamén nos poden explicar igual por que os xogadores non caben de pé nos vestiarios do estadio do campo de erva artificial para ducharse, porque ao mellor eso tamén é problema desta corporación, e creo que non. Entón, sexamos serios e tratemos as cousas co rigor que se merecen. E se ese é o único argumento que ten o Partido Popular para facer oposición a este goberno, creo que o estamos facendo bastante ben. Imos proceder a votar a urxencia da moción para a comparecencia da Conselleira de Deportes. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitado este punto número 9. Pasamos ao apartado de robos e preguntas. O primeiro dos robos é o punto 10º, un robo do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a execución da calidade nas obras do alumeado público nas parroquias de Noche e San Covade do Concello de Vilalba. Ten a palabra o concello Conceira do Partido Popular que defenda este robo. Ben, boas tardes a todos e a todas. Vou directamente á exposición de motivos. Os servicios básicos que o Concello de Vilalba ten a obriga de garantir aos seus veciños e veciñas son diversos, pero sempre persigue que o disfruten por igual aquelas persoas que o necesitan, tanto se viven no rural como no casco urbano. Pois de todos e todas son veciños con dereitos, porque así dice a lei. Alguns servicios básicos poden repercutirse directamente sobre o usuario, pero en outros casos o Concello ten a obriga de dar o servicio sen repercusión directa sobre o cidadano. E no caso do alumeado público é así. Por este motivo, o alumeado das rúas de Vilalba, no casco urbano e nas vivendas da zona rural, así como en algún vial que o necesita, é un dereito dos veciños e veciñas do noso Concello. Pero parece que os veciños e veciñas de Noche e San Covade son de inferior categoría porque o Concello de Vilalba pretende ofrecerles un servizo de peor calidade que o resto das parroquias vilalesas. Non estamos en contra do aproveitamento da enerxía solar nin procurar que os custes das obras sexan os mínimos, pero sempre garantindo a calidade das mesmas e que todos e todas podamos desfrutar das obras que o Concello de Vilalba executa en favor dos veciños e veciñas do noso Concello. En atención ao exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba eleva ao pleno da Corporación Municipal o presente rogo. Instar ao equipo de goberno municipal a
a que se instalen nas vivendas do rural luminarias tipo LED e que se doten da correspondente línea de suministro eléctrico para que os veciños e veciñas de noche e San Covade poidan desfrutar de un servicio de calidade que garante a seguridade nos seus domicilios. Partido Socialista. Boas tardes. Xa non é a primeira vez que se fala non nesta sesión plenaria, pero si na sesión plenaria a cuestión de a instalación de luminarias solares en certos lugares, en certos barrios das parroquias de Noche de San Covade. Non concordamos co que dice o voceiro do Partido Popular de que son de peor calidade, de que non garanten a calidade porque a propia instalación e a propia forma que teñen de iluminar estas luminarias, pues garanten precisamente e están así contemplados esa cualidade para o iluminado que se está a poñer. Aportamos, como ben dicía o voceiro, non están en contra da enerxía solar, pero nosotros, como grupo de goberno, decidimos xa hai un tempo que estas instalacións iban ser realizadas con luminarias de tipo solar e así sí que lo seguiremos facendo e, bueno, damos conta da súa solicitude, pero neste caso ratificamos na maneira que teñamos previsto a instalación destes puntuais lugares de iluminación. Pilar Aberta. Ben, dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta remitimos ao que acaba de expoñer o Conselleiro de Servicios en tanto que formamos parte do Goberno Municipal e concordamos este efecto casualmente. Venga. Si a cuestión é unha cuestión de empregar energías renovables ou non e as calidades non decaen tanto como dice o señor do Partido Popular, pero nosotros pensamos en votar ou por lo menos van a empezar a nosa opinión de que se siga utilizando energías renovables. Ben, bueno, decía o voceiro do Partido Popular que para este goberno había veciños de primeira e veciños de segunda. Eu creo que todos son de primeira e todos teñen alumeado público, ben sexa a través de conexión eléctrica ou a través de enerxía renovable. Eu creo que poderíamos falar moito máis de veciños de primeira e veciños de segunda cando había veciños de primeira que tiñan a farola conectada ao seu contador e a cambio non pagaban o recibo do lixo. Pero é que había incluso veciños de primeira asterisco, é dicir, veciños, como é o caso dun veciño que vive na parroquia de Codesido, lindando con Burgás, que ten un foco conectado ao seu contador, foco que lle puxo o Concello e que lle mantiña o Concello, co compromiso nunca cumprido de algún alcalde anterior do Partido Popular de que a final de ano iba a recibir un ingreso polo equivalente a electricidade que gastaba do seu contador. Ese ingreso nunca tuvo lugar. Entón, bueno, se queremos igualar a todos, pues tenemos que buscar a fórmula de que todos teñan os mesmos dereitos e as mesmas obrigacións, non que uns teñan só dereitos e ninguna obrigación e outros pues, teñan dereitos e obrigacións, e iso é o que está tratando de facer este equipo de goberno. Pasamos ao punto número 11º, que é o rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre a sanidade pública e a precaria situación no PAC de Vilalba. Ten para este punto a palabra o voceiro do Benidorm. Ben, non trouxe un texto do rogo, pero non entendemos que, dada a situación tan precaria do PAC de Vilalba, concretamente creo que o pasado xoves, a semana pasada, xoves, concretamente había 2 médicos no PAC para atender a unha poboación de casi 14.000 habitantes. É dicir, é imposible que funcione, é imposible que os médicos que atenden no PAC non se desesperen e incluso a veces non teñan precisamente delicadeza no trato dos pacientes, porque realmente é desesperante a situación. Desde o BNG xa no seu momento decidimos, incluso de maneira unilateral, convocar unha concentración para manifestar
da ciudadanía, que, por certo, creo un tempo que foi pasar a primeira e casi sin anunciarse moito, pois a verdade é que foi moi concurrida. Esta vez eu chamo a atención porque vas pola rúa e moita xente se dice, pero bueno, non me non vamos facer nada para que isto estáse acabando ca sanidade pública. Chico, pois, non xa levamos varias veces de feito fixos unha concentración, quedamos en que seguiríamos recabando datos, pero bueno, por moitos datos que se recaban, a situación real vemos cara. E dá igual, é dicir, a xente que se achega a nós non é xente precisamente de banderas, é xente incluso que, vamos, que a sensación é que son xente máis do Partido Popular e tal, e se dicen que, bueno, a situación está como está. Se non se vai a fazer nada, non sei por que se recurre a decir do BNG, non sei, será porque somos os que montamos a feita, pois non. Nos, con este rogo, o que pretendemos é que se as forzas políticas presentes neste Concello, se estades dispostos a que, non sei, a que conviñamos unha data e facer unha concentración, non é ninguna festa, nin é ninguna historia que nos inventemos, para reclamar que se bote este centro das prazas que realmente se necesitan e dos medios que realmente se necesitan. Ou deixamos que a cousa siga así e, bueno, pois sabemos o que está pasando. Entón, o que pido é que cada grupo se manifeste e diga podemos convir unha data, nos non traemos nada, digamos, predisposto, senón, pois eso, falamos dunha concentración, pero estamos abertos a que, bueno, se son os grupos, tedes outras ideas que se poden facer e manifestar e dar voz a esa xente que chopí. A veces é xente que está con dúas muletas, a veces é xente que está con unha muleta, a veces é xente que non leva externamente nada, pero que se dice que, bueno, que está pasando mal, porque non se considera que está sendo ben atendido no parque, porque non hai profesionais. Partido Popular? O Partido Popular expresa o seu respeto polas preocupacións que están xeradas ao redor do Parque de Villalba, con parte o objetivo de garantir unha atención sanitaria axeitada, pero bueno, tamén temos que lembrar que incluso o Goberno Central dice que este problema non é só exclusivo de unha provincia, de unha comunidade, senón que é un problema de toda España por a falta de médicos que existen no noso país, non? Entendemos que a Xunta de Galicia, como administración competente, está a desenvolver actuacións encaminhadas a resolver estas incidencias e intentar reforzar os servicios que necesita o Parque de Villalba. Pero, bueno, neste sentido, pues, desexamos deixar claro que estamos dispostos a apoiar unha eventual manifestación sempre que esta conte cunha convocatoria ampla, na que estén representadas todas as formacións políticas con presencia neste Concello e que se desenvolva sen ideoloxías partidarias. Entendemos que unha movilización destas características debe centrarse únicamente no interese xeral na defensa dos servicios públicos, evitando calquera utilización política. O noso apoio, por lo tanto, estaría condicionado a que a convocatoria cumpra estes criterios de unidade, neutralidade e respeto institucional, pois consideramos que é a mellor forma de garantir que a veciñanza se sinta respetada no seu conxunto. Reiteramos a nosa disposición a colaborar e a seguir traballando de maneira responsable para mellorar a situación do parque, trasladando as instancias competentes calquera nova demanda que se poida formular, sempre desde a colaboración leal, o respeto institucional e procura de interese xeral. Partido Socialista? Bueno, entendemos a solicitud, o bo entendemento, o traballo e a idea de que sexamos os grupos representativos da sociedade vilalbesa, neste caso, que de alguma maneira, como dicía José María, cheguemos a acordar unha maneira de expresar esa idea de millora para o Parque de Villalba, para a asistencia sanitaria pública. Por lo tanto, eu convido que nos poñamos de acordo, que nos reunamos, que busquemos a data, busquemos a maneira e busquemos ese punto común de todos nós para chegar a esa manifestación, a esa concentración, a esa demanda da sociedade que de alguma maneira está representada toda nesta configuración municipal. Por tanto, o noso voto, a nosa intención é concordar co BNG e co Partido Popular para chegar a ese acordo
para a celebración. Pilar Barreta. Pois totalmente de acordo. O problema, compañeiro José María, é que isto xa o dicíamos algúns na pasada legislatura, cando traíamos esta cuestión a pleno, sobre todo enfocada naquele intre ao respecto do servizo de pediatría, a falta de profesionais, e dende a bancada do Partido Popular se optou nese momento por, un xeito de actuar máis belixerante, culpando ese intre a Vilalba Berta de convocar a que fora a primeira manifestación que se fixera precisamente ao respecto da falta de profesionais de pediatría no noso Concello, é que tamén de humildade me debería decir que foi certamente histórica, porque había moitos veciños nun día non laborable, e sobre todo cando hai que convocar as manifestacións. Por tanto, sumarme a esta reivindicación. O consenso ao respecto dos temas importantes é o único camiño, e quen poida facer algo que o faga, e nós non quedaremos sin poñer o noso grado aí. Ben, pois expostas as posturas dos distintos grupos, entendo que o que restará será poñer unha xuntanza de voceiros e fixar pois unha data para a celebración desa manifestación. Imos pasar ao punto número 11, que son as preguntas do Partido Popular a esta sesión plenaria. Pode garantir o equipo de goberno que, para a polémica por incremento da taxa de lixo, non se producirá unha suba da taxa para os veciños e veciñas de Vilalba? Ben, pois en relación a esta pregunta, que nos saibamos, no Concello de Vilalba non houve ninguna polémica ao respecto da subida da taxa, porque non se subiu, e para incrementar esa taxa, pois teria que vir a unha sesión plenaria e serían vostedes perfectamente coñecedores deste circunstancia. Cantas empresas novas se instalaron no polígono industrial de Vilalba dende o ano 2019? Cantas solicitaron instalarse dende o 2019? Cantas o solicitaron e non poideron por falta de chan industrial? Pois o que me traslada o Concelleiro de Desenvolvemento Industrial é que foron 3 as empresas novas que se instalaron no polígono dende o 2019. En canto ás solicitudes, di que só pode facer balance dentro do momento en que asumiu esta área, en xuño do 2023, e que todas as persoas interesadas fixérono por as parcelas de titularidade municipal que o Concello ven de sacar a subasta. No mes de setembro de 2005, ainda non se iniciaron de novos trámites para declarar a Feira do Capón como festa de interés autonómico. En que situación se atopa hoxe este proxecto? Pois, como xa se deu conta na sesión plenaria anterior, pois estivemos en contacto con unha empresa especializada en turismo para ver de reorientar este expediente logo da negativa da Xunta de Galicia. Cando o expediente este completado, pois volverase a presentar. Que actividades, actos promocionais ou programación específica ten previsto o equipo de goberno para a celebración da Feira do Capón de 2025? Pois en vindeiras datas darase a coñecer a través pois, da oportuna rolda de prensa, como se fai todos os anos, pois do programa de actividades e dos, en canto aos actos promocionais, pois faránse nos medios de comunicación locais, como se ven facendo outros anos. En canto ao programa, pois tamén se dará a coñecer, igual que o resto de actividades, pois na presentación da feira. Que actividades teñen programadas para a época de Nadal, tanto desde a Consellería de Cultura como a Consellería de Infancia e Xuventude? Cal é a previsión de gastos? Ben, pois o que me traslada a Consellería de Cultura é que dende a área de Cultura estáse previsto na programación de Nadal o tradicional concerto da banda o día 25 de decembro, o concerto de Panxoliñas o 27 de decembro no Auditorio Municipal. Na parte relativa á Consellería de Infancia e Xuventude, a finais desta semana, probablemente mañá, darase a coñecer a programación completa e o custe das mesmas poderán solicitalo a posteriori. A maior parte das actuacións, xa lle lo adiantamos, pois son gratuitas porque están incluídas dentro do programa Dinamizar Mejor. En coñecemento do equipo do goberno do Estado no que se atopa o cemiterio municipal de Vilalba, hai alguna actuación prevista para o seu mantemento? Pois non sabemos a que se refiren en concreto, pero o cemiterio municipal límpase regularmente, as zonas comuns que recentemente pois, veñen pintáronse. Ademais, pois,
propiamente, na época de defuntos, faise un reforzo das tareas habituais de mantemento e conservación das zonas comuns do cemiterio. Cando ten previsto o bipartito acometer o arranxo das vías municipais das parroquias de Ladra e Insua, que presentan un evidente estado de deterioro e son obxecto de numerosas queixas veciñais? Ben, pois o que me traslada o Conselleiro de Infraestructuras Rurais é que o Concello ten xa unha planificación das actuacións a acometer no ano 2026, pero que deben especificar a que viais en concreto fan referencia dentro das parroquias citadas. En coñecemento do equipo de goberno desa empresa encargada da realización do FIP de Vilalba, Irradia Crea, rexistrou finalmente o seu nome á marca FIP de Vilalba? En caso de ser así, que medidas ten pensado adoptar o equipo de goberno? Pois o que me traslada a Conselleira de Cultura é que non sabe onde sacan vostedes esa información, pero non é certo que Irradia Crea teña seu nome a marca FIP de Vilalba, como poden comprobar na Oficina Española de Patentes e Marcas, xa que fixo unha solicitude, pero despois pideu a súa suspensión o 19/6/2024. O que me traslada tamén a Conselleira de Cultura é que lle solicitaría un pouco de seriedade, porque xa insinuaron esta cuestión en varias ocasións e parecelle pois, un pouco irresponsable que pode ir en contra dos intereses do Concello. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 13, que son as preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Parece evidente que a Policía Local non exerce diferentes funcións por parte das xentes. Cal é a situación actual do seu cadro de efectivos, de cantos efectivos dispón, estánse tramitando as denuncias das zonas de control de cámaras? Ben, pois respecto á primeira das preguntas, cal é a situación do cadro de efectivos, de cantos efectivos se dispón, neste momento pois temos 4 policías locales e 3 auxiliares de policía local. Como saben, pois hai outra praza máis que é a de inspector xefe, que foi incluído en oferta de emprego público e convocada co resultado de deserta. A partir deste momento podemos abrir un proceso de mobilidade entre todos os oficiais da Comunidade Autónoma de Galicia, pero estamos pendentes de resolver previamente un proceso de promoción interna que está en proceso de convocatoria. E despois hai 3 prazas incluídas en distintas ofertas de emprego público que están convocadas e que se celebrará o primeiro exame este venres. En canto á segunda pregunta, se están tramitando denuncias das zonas con control de cámaras, non sei a que se refiren exactamente, pero as cámaras, como saben, están funcionando e a policía pode facer uso das mesmas para tramitar as oportunos procedimentos sancionadores. Que situación se atopa o estudio para o aprovisionamento de auga á vila? Está previsto o momento de prospección para a captación de auga con finalidade de fornecer aos núcleos rurais servicio deficiente como en ningún outro concello xunto co saneamento? Ben, pois como xa se deu conta nesta sesión plenaria, temos un estudo feito do que costaría unha nova captación de auga, fomos xa a distintas reunións con Augas de Galicia, emplazáronos a que antes de firmar calquer tipo de convenio era necesario facer unha auditoría sobre o abastecimento de auga, auditoría que xa se realizou e a partir de aí volveremos a solicitar novas reunións con Augas de Galicia para buscar a financiación necesaria para esta actuación. Como saben os concelleiros e concelleiras, e para que os saiban tamén os veciños e veciñas, cada un de vostedes, cando paga o recibo da auga, paga unha parte correspondente a un canon que ingresa directamente a Augas de Galicia e que debería volver en forma de investimentos a Vilalba, así que esperemos que así sexa. En canto ás prospeccións para fornecer aos núcleos rurais, remítome ao contestado na primeira pregunta. Temos que facer unha captación para poder meter novos usuarios nesas redes de traída, pero necesitamos ter fondos para poder acometer esa actuación. Cal é a situación e os avances nas reunións coas diferentes asociacións e afectados para a colocación dun semáforo regulado polo goberno de solicitude de cruzamento e a súa colocación na avenida Cabachá? Pois o que responde o Concelleiro de Mobilidade, o Concello anunciará as medidas e a tomar e a ubicación exacta do elemento ao que vostedes fan referencia
unha vez teña toda a información derivada das reunións. Cal é a situación de disponibilidade das antigas vivendas escolares e o seu posible uso social? Pois estas vivendas están desafectadas de educación e son de titularidade do Concello. O Concello xa presentou ante a Xunta de Galicia para unha convocatoria de axudas o proxecto de rehabilitación destas vivendas. Non nos foi concedida a subvención, pero estamos estudiando outras posibilidades. Como se explica que a solicitud de licencia para unha pequena reforma dun local hosteleiro de cara a súa reapertura teña que tramitarse con 4 meses de antelación, despois da promesa de celeridade máxima deste tipo de licencias? Pois, dentro do Departamento de Urbanismo, e logo de revisar pormenorizadamente cos técnicos e demais membros do Departamento, non se atopou ningún expediente con este retraso. Con todo, o Conselleiro de Urbanismo aprecia que deben vostedes definir se se trata dunha actuación suxeita á licencia ou á comunicación previa, pois nesta última o silencio administrativo superior a 15 días enténdese como favorable á actuación solicitada. Sendo este o último punto da orde do día e non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a